Bueno, pois vimos de asistir á reunión que tiñamos solicitado desde a Mesa do Leite, as organizacións agrarias e as industrias lácteas para poñer como tema central ver se era posible poñer como cuestión de país o tema de todo o que está pasando, de toda a desfeita que está habendo no sector lácteo deste país e o que acabamos de estar nunha reunión na que o presidente, o señor Feixóo, se comprometeu a trasladar e a facer propias, como goberno galego, reivindicacións na medida en que vayamos elaborando consensuadamente tamén na Mesa do Leite, reivindicacións que para nós son básicas. Neste momento hai unha oportunidade, nós pensamos que histórica, para que de unha vez por todas tamén a nivel do Estado español se poña a regulación en todo o tema do mercado do leite. Regulación a través da Lei da Cadea Alimentaria. Esa regulación aquí acabamos de expresar nesta mesa por moi diversas partes que é posible con dúas cuestións que desde o noso punto de vista son básicas e non só desde o noso, que é, por un lado, poñer medidas legislativas para que se construya da baixo arriba precio para poder chegar ao consumidor ou consumidora como un precio xusto, pero tamén para que os produtores e produtoras non sigamos a sufrir as extorsións da industria da gran distribución. Esa primeira medida. Segunda medida, tamén a través desa proposta para elevar ao Ministerio a través desa Lei da Cadea Alimentaria, que se regulen as bases comerciais. Que se regulen as bases comerciais precisamente para que o sector consumidor non teña que pagar sobreprecios de 10% ou 1000% ou non sei canto porcentaxe, que eso hasta ahora non se atreviu a regular e que, por lo tanto, nos pensamos que ou se cae a nosa política por regular ou se estaremos sufrindo tanto o elo produtor como o elo consumidor desta cadea as consecuencias desa desregulación e dese non querer meterse a nivel legislativo. Hoxe nós, cando menos, queremos dar unha marxen de confianza na medida en que o propio presidente se comprometeu a recoller e a trasladar ao Ministerio e trasladar, por tanto, ao Goberno do Estado esa posibilidade, esa oportunidade que temos de regular toda esta situación a través tamén da Lei da Cadea Alimentaria.